Chamatime moreninha, e por eso non me espanto. Chamatime moreninha, e por eso... Aí xa había unha gaita que era de Corme, unha gaita gallega. E a da gaita gallega, eu non sei como se chamaba, pero ela chamábase Ramona. E viña a gaita gallega, e iban para aí para esa casa, tocar a pandeireta, bailar, e a mamá tocaba moi ben a pandeireta e a gaita gallega, moi ben, moi ben. Tocaba moi ben. Non cantaba tan ben como tocaba. Eu tamén cantaba, porque eu cando era pequena, papá tocaba moi ben as cunchas. Eu cantaba, papá enseñábame a copla. Miña nai cantaba ben, meu pai era unha monada. Agora ten unha filla que non ten boca calada. E cando era pequena, que o talo xa non me viña a memoria, cando era pequena polos carnavales, pois as nais disfrazábanos, vestíanos de entroido. Aí íbamos a máis unha prima miña, carretera arriba, carretera abaixo, bailando, cantando todos os carnavales, mentres que había entroidos. Así sempre. Por aquí, así, estas cousas todas. E tamén facían comparsas aquí, fixeron comparsas moitas comparsas. E cantabanlle tamén as comparsas. Queredes que vos canten unha copla das comparsas? Sí. O burro da rexubeira é máis grande que hai no lugar. Con fame, pausa e traballo estuvo pobre que enfermare. O pobre botou 1000 contas, a farto de padecer. O pobre botou 1000 contas, doulle a gana de morrer. Cargaron nun carriño ao poder de 1000 traballos, foron tirar aos corvos ao medio dos areallos, que é a playa de Xiaé. Fixo o pobre 1000 esforzos, e tuvo velar abondo, que marchou para a chousa con 4 corvos ao lombo. Eu sentiñe moitas coplas a miña avoa, moitas. E despois, son de máis grandiña, e cantaba eu tamén. Que eu, cando a miña avoa cantou, pois non era pequena, que era unha rapaza, unha nena. Pero despois enseñoume unha che de coplas, acórdome das coplas. Non houve escola ninguna, non. Salía deles o que sabían eles sin enseñarlle nadie, nada. Iban cantar un sobrado, porque antes eran sobrados que non eran imitacións, ou nun cabanote, e facían foliadas. Ou quanto fin. E os homens bailaban, e elas tocaban a pandeireta. E os homens bailaban a muiñeira, a ribeirana, a jota, a ponteada. E elas tocaban a pandeireta. Para tocar o pandeiro, viva que non ten a man. Para tocar o pandeiro, viva que non ten a man. Que non fes non fora, non deixar así. Déixalo na cama, déixalo dormir. Déixalo dormir, déixalo dormir. E se fes non fora, non deixar así. Eles de menso, cando empezaron a tocar as pandeiretas, e foron salindo con esas cousas que había antes. Foi cando colleron moito mérito as demais, Foron a Montevideo, foron a moitos sitios, a Francia, foron a moitos sitios. Conocía todas, unha era a miña sogra, Manuela. Eu fui unha mens, estiveron bailando aí, cando viñamos da Coruña, como se chamaban, que non me acordo... Cajarrabillas, ou unha cousa así, que viñeron enseñarlle, que viñeron papá delas, bailar, aprender a bailar. Os que bailaban con as pandeiritas de mens, pois sabían bailar. E eles viñeron a aprender a bailar, da Coruña. O millo escotábase a traerse para os cabanotes. E despois esfollábase de noite. E cantábase. E ven o tempo das esfolladas, para comer coas nenas 4 castañas asadas. Fun ao couto, na recollida do millo. Do couto non me despido. E viñen de moitos sitios, viñen dunha che de sitios, de Cerqueda, de Malpica, de fora tamén, axudar a facer a foliada. Como había moita xente, non se tocaba moitas veces, porque senón tiñamos que tocar día e noite. As rapaciñas bonitas, queren rapaciños guapos, ven bailar Carmiña, Carmiña, Carmela, un zapato baixo e media de seda, e media de seda, e media
niña, niña.